Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fíxate ben neste produto. Vaiche interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. E é selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Cada 3 ou 4 anos, os técnicos de campo recomendan realizar un análise do solo nos viñedos. Esta proba é clave para coñecer o estado do solo, se está abonado en exceso ou carece de algún elemento esencial. Contar cun terreo equilibrado é fundamental para que as plantas poidan producir froitos de calidade. Daí que a realización destas análises con certa periodicidade sexa clave para trazar as pautas de abonado. Nos un poquinho a recomendación que lle facemos aos nosos viticultores é que fagan polo menos análisis cada 3-4 anos, todo dependerá un poquinho do estado da parcela, non? Nestas parcelas que se encontran bastante equilibradas, que non sufriron grandes aportes ou de materia orgánica, de calizas ou de minerales nos últimos anos, sería suficiente facelo cada 4 anos, pero se nos últimos anos tiveron que facer eso, grandes aportes, pois bueno, sí que é conveniente facer este análisis cada 2 anos ou 3 para ver como vai respondendo a parcela. Un dos parámetros básicos que se controlan con este tipo de estudos é o pH do solo. En Rías Baixas, os terreos, por definición, son ácidos, aínda que a tendencia a aportar grandes cantidades de calizas como a cuncha de mexillón fan que nos atopemos con solos máis tendentes á alcalinidade. Que a naturaleza dos nosos solos son solos ácidos, en teoría, pois con pHs de entre 5 e 6. O que pasa é que nos encontramos con moitas parcelas que debido a este aporte de mexillón, pero bueno, poden ter pHs de 7,5, 8. Entón, un terreno que nunca levara concha de mexillón nos podemos encontrar con estes rangos de pHs e o necesario sería aportar unhas calizas. Outros parámetros moi importantes é a materia orgánica. De forma xeral, os nosos solos son ricos xa de por sí en materia orgánica, pero bueno, sempre nos encontramos sobre todo con parcelas que nunca foron abonadas, con materia orgánica, parcelas de monte que foron reestructuradas, que foron plantadas, que sí que necesitan estes aportes de materia orgánica. Pois xa nos meteríamos en minerais. Os minerais, os 3 minerais básicos que se suelen analizar é fósforo, potasio e magnesio. Destes, moitas veces máis importante que o dato que che van a dar aos análisis é moi importante o equilibrio que ten entre eles. Entón, claro, para saber isto é importante analizalo.
Nestes intres atopámonos no momento idóneo para realizar as análises. É unha das labores que podemos compatibilizar coa poda, xa que o tempo de empezar cos primeiros abonos minerais non chegará ata marzo, e o prazo medio que demoran os resultados destes test é de preto dun mes. Un pouco mellor como recordatorio, pois, bueno, aqueles viticultores que notaran algún tipo de carencia ao largo da campaña pasada, un exceso de vigor ou unha carencia de magnesio, que se notara na planta, pois sí que ahora sería un momento ideal para facer este análisis e constatar se realmente, pois, bueno, temos este tipo de carencia ou se trataba outro tipo de problema. O proceso é do máis sinxelo. O viticultor deberá tomar simplemente unha mostra de terra da súa parcela, depositala nunha bolsa de plástico e levala ao seu técnico, se é socio dunha cooperativa ou ben a centros de recollida, como a tenda agraria Forbi no polígono de Cambados e en Meaño, ou directamente á estación fitopatolóxica do Areiro, en Pontevedra. As mostras habría que collelas entre 20 e 30 centímetros de profundidade, que é donde se encontran a gran maioría o que das raíces, e despois tamén habría que conocer un pouquiño a parcela. Se nos encontramos con unha parcela moi grande con diferentes zonas, pois o ideal sería zonificar, non? Pois bueno, non sabemos que unha parte alta e unha parte baixa, pois bueno, que na parte baixa que temos pois mellor máis rico en materia orgánica, ou que durante a campaña notamos algún tipo de carencia solamente nunha zona da parcela, pois colleríamos muestras nesa zona sola e outra no resto. Se nos encontramos con unha parcela que non encontrábamos diferencias dunha zona a outra, pois bueno, con unha sola mostra sería necesario. Iso vai tamén un pouco en virtude do histórico da parcela e do conocimiento que teña o viticultor desta. Tras as chuvias caídas nas últimas semanas, sería recomendable que os viticultores agardasen a que as parcelas que se inundaran ou quedaran máis encharcadas filtren esa auga sobrante antes de coller as mostras. Cando temos unha zona homoxénea, pois collemos en 3-4 puntos diferentes e xuntamos unha bolsa para poder mandar a mostra. O peso da mostra, pois bueno, pode ir entre 1 kilo e 2 kilos, máis que suficiente. Se nos utilizamos o que un sacamostras, un pincho, que xa nos collen mostras pequeniñas, e o que vai facer o viticultor é collelos, pois, por exemplo, cun sacho, e a mostra que collese moi grande, o ideal sería pois xuntar esta mostra en un caldeiro, en un capacho, removela ben, e despois coller dai 1 kilo, kilo e medio. Fundamental é identificar cada unha das bolsas nas que se garden as mostras de terra, indicando o nome da parcela do viticultor responsable e as zonas nas que se extraeu a mostra. Si se vai encargar un técnico de coller as mostras, pero bueno, moi importante darlle a referencia das parcelas e identificalas tanto con nombre como da zona que lle collamos, ou se vamos a facer o que un mismo vai facer as mostras, moi importante poder identificalas para unha vez que veñan os resultados, pois bueno, poder saber a que zona viña non esta mostra. Entón, nos, por exemplo, un pouco por experiencia, nos viticultores, para ter históricos, pois bueno, sempre lle poñemos datos do viticultor, datos da parcela e datos da zona onde a collemos. Unha vez recibidos os resultados das análises, haberá que planificar o calendario de abonado, aportando aquelas materias das que careza e evitando sobreabonar os terreos. Polos históricos destes últimos anos e pola experiencia que temos, na maior parte das parcelas están sobreabonadas. Por un lado, sobreabonar unha parcela é negativo para a propia planta, nos vamos a encontrar de que moitas veces, inda que fagas aportes pois, dun mineral, potasio, por exemplo, pois o que estás provocando é carencias de outros elementos, como pode ser o magnesio, e despois é un sobrecusto moi importante para o viñedo, é dicir, non se gana nada, por un lado, se está perdendo diñeiro en facer grandes aportes de mineral, e por outro lado, vamos a contraproducente para a planta, non vamos a aumentar producións por eso. Vale, perfecto, quédanos algo. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Esta semana rematou o prazo para que as adegas galegas solicitaran ante a Xunta acollerse ás liñas de subvención para reforzar a venda de viños en terceiros países e comercializar e elaborar produtos vinícolas. Unhas achegas que na adega Bouza do Rei en Ribadumia xa solicitaran o ano pasado. Grazas a elas, renovaron parte da maquinaria de produción dos seus viños e seguiron vendendo as súas marcas polo mundo adiante. O que fixemos aquí foi comprar unha embotelladora moderna, un montecargas e un carretillo eléctrico que nos facía moita falta, non? Hai uns días o propio xefe territorial de Medio Rural en Pontevedra pasaba a revista aos instrumentos adquiridos con cargo a estes fondos e salientaba o impacto destas achegas na economía do sector e, por ende, na galega.
Durante estos anos, a Xunta ha investido alrededor de 10 millones de euros para a transformación de produtos agrarios, lo cual ha supuesto máis de 24 millóns de euros de inversión, porque unha parte tamén o pon as industrias, as bodegas, e para a orden de comercialización en terceros países investiu máis de 7,3 millóns de euros, o cual supuso 14,6, porque van al 50%, 14,6 millóns de euros investidos por parte de todo el sector. A exportación amósase como unha vía de saída comercial moi atractiva para as adegas da Adegón Rías Baixas. E mostra disto é que Bouza do Rei recunca esta última convocatoria e volve solicitar ese apoio financeiro para seguir abrindo rutas no estranxeiro ás que enviar viño. Creo que nos fai falta promoción fora, e creo que o están facendo moi ben, nestes últimos anos que se está facendo moi ben, a promoción que estamos invertindo para poder vender, a poder dar máis valor ao produto que neste caso sería o viño. Xa están presentes en máis de 20 países de China, do continente americano e Europa, pero aínda así só destinan ao mercado internacional en torno ao 25% da súa produción. Directamente de bodega estamos agora mesmo nun 15% e indirectamente a través de consorcios e de empresas distribuidoras estamos un 10% máis, un 25%. Abrirse camiño no eido internacional é complexo, pero en Bouza do Rei teñen claro que é tamén unha aposta segura. Por iso, parte da nova axuda, se lla conceden, destinarana a investigar novos nichos. Sabemos que o mercado exterior é bastante complicado, temos parte da inversión vamos a dedicar aos mesmos países onde xa estamos traballando para potencialo máis e regar máis o produto, e outros empezando con estudios de mercado noutros países para empezar tamén a traballar en outros países. Non perden de vista o mercado nacional, de feito nel venden o 80% do que producen. A colleita do 2015 xa se está a elaborar en adega. A pasada vendima recolleron preto d'1.300.000 kilos de uva cultivados polos 200 viticultores cos que colaboran. Fundada no 1984, a adega Bouza do Rei conta na actualidade con 6 socios. Fíxate ben neste produto, vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, xiestas, mimosas, toxos. E é selectivo, só elimina a maleza. Bótalle a Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Segundo datos do Observatorio Español do Mercado do Viño, España sitúase como o primeiro país a nivel mundial en exportación de viños, superando a Italia. Os rexistros referidos ao peche de 2014 indican que o noso país vendeu no mundo máis de 2.256 millóns de litros de viño, aínda que o menor prezo e inferior facturación das elaboracións españolas fan que o sector aínda estea lonxe das cifras que manexan potencias como Italia ou Francia. No tocante á produción, España ocupa o terceiro posto no ranking mundial de países, por detrás de italianos e franceses. De acordo cos datos que manexa a Organización Internacional da Viña e o Viño, as máis de 700.000 hectáreas de viñedos que ten o noso país produciron o ano pasado 36,7 millóns de hectolitros de viño, un 4% máis que no exercicio anterior. O Ministerio de Agricultura vén de publicar os datos correspondentes ao prezo medio dos viñedos en España, datos relativos a 2014 que indican que ese prezo medio aumentou nun 2,5%, situándose nos 15.098 euros por hectárea. A subida foi máis notable no caso de plantacións de secano, ata un 3,6%, mentres que as plantacións de regadío viron caer o seu prezo medio nun 0,1%, quedando en 19.044 euros. Variables como estar incluídos en zonas con denominación de orixe ou outras indicacións de calidade son factores que tamén incidirán na variación do prezo. Aínda así, os prezos medios máis elevados por comunidades autónomas atópanse en Canarias, onde se superan os 79.000 euros por hectárea, ou o País Vasco, con máis de 60.000.
Os máis económicos están en Murcia, onde o prezo medio por hectárea cae aos 5.200 euros. O próximo luns remata o prazo para inscribirse no Spanish Wine Cellar 2016, o programa promovido polo ICEX para que as adegas españolas puidan introducir novos viños no mercado de Estados Unidos. O plan está deseñado para empresas que non contan con experiencia no mercado estadounidense e, por tanto, non teñen importadores nin distribuidores locais nos Estados Unidos. O programa permite, por tanto, contactar a estas adegas con potenciais socios comerciais, ofrecendo unha axenda de entrevistas individuais con importadores e distribuidores americanos. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fíxate ben neste produto. Vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. E é selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.